para a mellora da Escola de Tarás, que é un proxecto no que se levábamos moito tempo traballando, unha pequena mellora para decentar o local, a antigua Escola Unitaria de Tarás, que queremos que sexa usada por os veciños para as distintas actividades. Por outra banda, o rexedor informou doutra actuación que o Concello ven de sacar tamén a licitación, como é o caso das obras de rehabilitación enerxética do teito da piscina municipal, por un importe de uns 140.000 euros. A mellora prevista ten como principal finalidade darlle solución aos problemas de filtracións que dende hai tempo padece a infraestructura. Tamén se aprobou o inicio da licitación dunha obra longamente esperada que é a da millora da coberta da piscina municipal. Como todos sabemos, este edificio ten unha serie de problemas estruturais xa dende o minuto 1, dende a súa construción, hoxe derivaron e derivan aínda que cando chove existen pingueiras. Con esta actuación que é de máis de 140.000 euros, o que se pretende justamente é a mellora da eficiencia enerxética e da coberta para evitar estes problemas unha vez por todas, non? O Concello agarda que as dúas actuacións, unha vez axudicadas, poidan estar executándose xa a finais deste ano.